As miñas 5 series preferidas a TVG. Cada día es máis parecido ao teu pai. Aquí tes, microbio. Eu non son ningún microbio. Iso, papá, a ver se és máis civilizado. Eu sonche moi incinerado. Non sabe lo medo que me dá un pobre ibado. Deberías estar vendendo cupóns, non ameazando a xente por aí. O diñoco que dis, Carmelo. Un que? Un que, imbécil? Se vexo un só picoleto preto da igrexa, mata o refén. E se vexo dous, busco outro. Cambio é corto. Que se supón que podemos facer? O que facemos sempre en Serra Moura, resolver os nosos problemas. Por certo, estiven falando con papá. Sabe o de Marga? Tiven yo que dicir, Diego, está moi preocupado.